A segunda ruta das tapas deste mes estará dedicada aos países do mundo en 13 locais hostaleiros. A Xunta recoñece o traballo das agrupacións de voluntarios de Protección Civil de Ourense. O Arenteiro Fotográfico de Opotiños remata e con él marchan as exposicións de fotógrafos colaboradores, como a da Casa do Concello. O Cineclub comeza o ano proxectando unha das películas favoritas para os Premios Goya, o filme galego As Bestas. Hola a todos, moi boa noite, como están? Comezamos hoxe falando especialmente dunha nova dedicada a todas esas familias que están a piques de ter un fillo ou que acaban de ter un. A Xunta de Galicia vende publicar hoxe no Diario Oficial de Galicia a orde de concesión das axudas da tarxeta Benvida, para que este ano haberá máis de 30 millóns de euros. O Diario Oficial de Galicia publica hoxe a orde que regula a concesión da tarxeta Benvida para os nenos e nenas nacidos no 2023. A Xunta habilita un investimento de máis de 30 millóns de euros para esta axuda, que dende a súa creación no 2016 xa leva beneficiadas a máis de 92.500 familias galegas e que acada un orzamento acumulado de 196 millóns de euros. A contía será de 1.200 euros durante o primeiro ano de vida do fillo e duplícase nas familias numerosas, incrementándose nun 25% no caso daquelas que viven en concesión concellos de menos de 5.000 habitantes. Nunca foi tan grande. Programa de apoio á natalidade. E volvemos xa ao Carballiño. Hoxe tivo lugar a presentación dunha nova edición da Ruta das Tapas. Esta é a segunda do mes de xaneiro e está dedicada aos países do mundo. En 13 locais de hostelería do Carballiño poderánse desfrutar este vindeiro venres. Enseñámolles cales son. Esta mañá no Café Bar Don Paco do Carballiño tivo lugar a presentación dunha nova xornada da Ruta das Tapas, a segunda do mes de xaneiro, adicada neste caso aos países do mundo. Serán de novo 13 locais de hostalaría os que participan na iniciativa o primeiro e segundo venres de mes. O concelleiro de turismo, Manuel Dacal, recordou que os premios desta edición serán de un máis 14 amigos, desfrutando de experiencias gastronómicas cos tres colaboradores, Pazo Tizón, Estrella Galicia e a Asociación de Pulpeiros. Bos días a todas e a todos. Unha vez máis presentamos a Ruta das Tapas para este venres día 13, dedicado a Tapas do Mundo, que como ben vedes, unha vez máis todos os establecementos participantes nos adican cunhas delicias de tapas. Eles son os auténticos protagonistas disto. Estamos vendo que xornada tras xornada, pois o incremento na asistencia aos propios locales no tema de participación e todo isto, pois está un aumento. É unha boa circunstancia, porque iso economicamente tamén repercute nos propios establecementos. Como non, agradecerlle a Pazo Tizón, agradecerlle ao CCA, agradecerlle a Asociación de Pulpeiros, a Estrella Galicia, e a todos aqueles que dunha maneira ou doutra pois están facendo que estas tapas cada venres pois vayan en aumento. O tema dos premios, non? Como ben sabedes, temos tres premios importantes, que é, en este caso, o primeiro é unha comida ofrecida por a Asociación de Pulpeiros do Carballiño, que é un máis 14 amigos que eles consideren. O segundo é un maridaxe nas bodegas de Estrella Galicia, na Coruña, e tamén para un máis 14 amigos que considere. E o terceiro, pois, en Pazo Tizón, tamén maridaxe, unha visita á bodega, tamén para un máis 14 personas. Sabedes que cada un que visite estes locales ten que cubrir unha papeleta, deixar o nombre, deixar o teléfono. Bueno, pois sorte para aqueles que sexan agraciados. O Centro Comercial Aberto colabora unha vez máis ca iniciativa e tamén outras entidades como os viños Pazo Tizón, tamén presentes hoxe e tamén a Asociación de Pulpeiros. Una vez más, Pazo Tizón está muy orgulloso de apoyar este tipo de iniciativas que promueven el turismo y el conocimiento a nivel de gastronomía, ¿no? En este caso son platos de diferentes partes del mundo y con lo cual pues es un llamado más a acudir a nuestros locales aquí en Carballino pues para apoyar la gastronomía
y mover a nivel económico pues un poco este tipo de iniciativas y aportar valor a todos los locales que participan en este evento de tapas. Mais tamén aquí, pois encantados de colaborar aquí co Concello con estas iniciativas tan estupendas, e nada, un poquinho de sabores do mundo aquí no Carballiño, sin salir do Carballiño temos de todo, o sea que ánimo a todos e este viernes a probalos todos, que se podea. Como a sempre, outra edición máis, invitar a todo o mundo a que saian, a que participen e degusten e a viaxar a través do paladar e da gastronomía polo mundo, gracias a estes 13 compañeiros de hostelería e restauración, con un maridaje perfecto, con viño, con unha cervexa con viño de Pazo Tizón, unha cervexa Estrella Galicia. É un placer estar aí e colaborar con eles para levar a cabo esta ruta de tapas que nada, pois a viaxar polo mundo este venres desde o Carballiño. En representación dos hostaleiros, o anfitrión de hoxe animou a todos a participar nesta nova edición. A continuación, amosámoslles cada unha das tapas que poderán degustar este venres. Esperamos que estas tapas do mundo, que todo o pobo do Carballiño viernes, a partir das 8 da tarde, nos veña a visitar a todos estes locales que facemos esta gastronomía, o mellor que podemos. Gracias a todos. Os días, Ernesto presenta para esta nesta ocasión para a Ruta das Tapas unha causa limeña, plato típico peruano. Parriada San Andrés le dedica a tapa a Colombia con un sancocho trifásico. Soldado nesta ocasión dedicallo a India e un polo tikka masala. Bueno, don Paco presenta unha paella de arroz negro con calamar. Buenos días, en esta ocasión Pitucho fixo sushi en representación de Xapón. Buenos días, el caserío presenta un strudel de carne a las hierbas en representación de Alemania. Ademais, a presentación de hoxe contou con acompañamento musical. Daniel Eduardo Ordóñez deleita ca súa música en moitas ocasións ás rúas do Carballiño e hoxe fixo nesta ruta das tapas. Leva 3 anos en España e no seu tempo libre dedícase a regalar arte con pequenos xestos como o de hoxe. Me dedico principalmente a la música, llevo aproximadamente 3 años aquí en España y bueno, en mis días libres me gusta expandir mis conocimientos un poquito cantando en la calle, lo que llamamos arte en mi país y es prácticamente a lo que me dedico, me gusta alegrar a la gente, alguna canción que recuerden de los viejos tiempos, eso les alegra el corazón, les alegra el alma y a eso es a lo que me dedico. Bueno, esta es una canción de un chico de aquí de España que se llama Vientos del Norte, que bueno, está muy sonada y la había practicado un poco y sé que les gusta mucho aquí, tiene mucho significado esta canción, entonces, bueno, quise cantar esta canción, es muy bonita por cierto, tiene letras muy bonitas aquí en Galicia. Tengo la fuerza del viento del norte. Y esa bravura que viene del mar. E a Xunta de Galicia unha vez máis vén de recoñecer o traballo diario e tamén en ocasións especiais das agrupacións de voluntarios de protección civil, neste caso da provincia de Ourense, entre eles tamén das comarcas do Carballiño e do Ribeiro, tanto na época de pandemia como en incendios, como tamén no día a día. O delegado territorial da Xunta en Ourense, Gabriel Alén, destacou ante os membros das asociacións de voluntarios de protección civil da provincia, entre eles do Carballiño e do Ribeiro, a importancia da súa labor en dispositivos municipais para atender os veciños no día a día. Non só homenaxeando o seu traballo en incendios ou eventos destacados, senón tamén durante a pasada pandemia en accións do día a día. Engadiu que a Xunta destinará 1 millón de euros este ano para dotalos do equipamento necesario. O goberno galego tamén asume máis da metade do custo anual de mantemento dos grupos de emerxencias supramunicipais. E de novo, temos que falar dese servizo Coidados Porta a Porta. Esta semana estará no Carballiño, mañá, xoves e o venres, e tamén a vindeira semana. Tamén na vindeira semana achegarase ata Boborás e Piñor. Agora contamos como poden pedir cita previa.
O servizo coidados porta a porta da Xunta de Galicia volve co comezo do ano e fará o tamén nos concellos da nosa contorna. Mañá virá o Carballiño e estará ata o vindeiro martes. Este xoves e venres tamén estará en Beariz e a próxima semana estará tamén en Boborás e Piñor. Ofrece ás persoas maiores de 55 anos servizos asistenciais gratuitos de estimulación da memoria, prevención da dependencia e envellecemento activo, podoloxía e audioloxía. Para acceder a este servizo será necesario pedir cita previa no número de teléfono 622-748-283 ou no enderezo de correo coidadosportaporta.politicasocial@xunta.gal. E pasamos agora a falar de cultura e de plans para os vindeiros días. Recordámoslle que o arenteiro fotográfico da Asociación O Potiños chegou á súa fin. Agora aínda teñen algúns días para desfrutar das últimas exposicións de colaboradores externos que están sendo retiradas para entregarlas aos seus donos. Por exemplo, a da Casa do Concello que lles amosamos hoxe. O arenteiro fotográfico da Asociación O Potiños alongaba a súa estadía ata o pasado mes de decembro. Para os que aínda queiran aproveitalo, mañá serán retiradas as últimas exposicións que foron cedidas. Entre elas está a da Casa do Concello de Beatriz Cabanelas, Las caras del Valle del Olmo. Como sabedes, acabouse o arenteiro fotográfico que foron o meses de outubro e novembro e prolongouse algo hasta mediados do mes pasado con notable éxito, como sabedes, porque concentramos nun punto estratégico moitas exposicións. Ahora mesmo pues, estamos devolvendo estas exposicións concretamente a que está hoxe no Concello, que é unha exposición preciosa de Beatriz Cabanelas sobre os valles de Olmo. Retírase mañá, ali colocaremos outra exposición nosa tamén do arenteiro fotográfico. En canto á valoración desta última edición, é moi boa, destacando un aumento de visitantes, sobre todo de fora. A novidade deste ano de contar cun local no que poder unificar varias delas foi unha moi boa opción que esperan poder repetir. Agora, a asociación retoma o seu formato habitual de exposicións, con 8 mostras espalladas polos diferentes locais cos que contan na vila. Este ano, a verdade é que moita xente que non había visto fotografías de repente topouse pois nun sitio céntrico con moitas exposicións. A xente que veu da fora quedou encantada porque así podía ver tamén todas as exposicións xuntas. E ora mesmo pois volvemos un pouco ao formato habitual, que ter nos 8 establecimentos que temos as nosas exposicións pois ter fotografías distintas, non? Como digo, no concello pois acábase mañá a exposición de Bea Cabanelas, que foi moi, bueno, gustou moito, foi moi chamativa. E ora, como podedes ver aquí tamén na rúa principal, que recuperamos este edificio de Ramón, que houve unha temporada en que estuvo, bueno, sin utilizar, ora recuperámolo e temos unha exposición que podedes ver de atardeceres. E ademais estamos de sorte, este vindeiro venres retoman as proxeccións do Cineclube e ademais vano por todo o alto. Este venres contaremos con As Bestas, esa película galega que será unha das claras favoritas aos Goya deste ano con 17 nominacións. O Cineclube comeza este 2023 cunha das mellores películas españolas desta tempada, senón a mellor a xulgar por o seu éxito de taquilla e de crítica. As Bestas é un thriller tenso e intenso, magníficamente interpretado e ambientado na Galicia rural, a partir dunha historia real. O crime de Santoalla, ocorrido fai máis dunha década nos montes de Valdeorras. Bueno, pois estamos aquí xa neste 2023, volvemos co cine. E para este venres, día 13, pois temos o que, bueno, para moitos é a gran película deste ano, ou polo menos, dende logo, a gran película do cine español. Neste caso, temos As Bestas, a última película de Rodrigo Sorogoyen, que conta neste momento con 17 nominacións aos Goya, non? Está sendo un éxito de taquilla, un éxito de crítica, o público que a vez ha encantado da sala. E, bueno, para nos ten ademais un atractivo, digamos, engadido, que está un pouco baseada, inda que é unha ficción, pero está baseada, bueno, pois nunha
un feito real que ocurrió aquí no nuestro país, en Galicia, en los montes de Valdeorras, que bueno, fue el famoso crimen de Santoalla, ¿no? Conta con 17 candidaturas nos premios Goya, entre ellas todas as importantes, e obtivo o premio do público a mellor película europea no Festival de San Sebastián. Os pases serán, como sempre, no Auditorio Manuel María do Carballiño, ás 8 da tarde e ás 10:30. É unha película con, digamos, conta non só con, digamos, con unha moi boa dirección e un guión moi elaborado a partir de, digamos, desa historia, onde non pretende ser dende logo fiel ao que ocurriu, pero ademais conta neste caso con unhas magníficas interpretacións, e eu nese caso ademais destacaría dende logo a de Luis Zahera, ¿no? Actor galego que xa leva tempo, digamos, facendo interpretacións soberbias, pois neste caso na película, con ese rostro que el ten, é capaz de, digamos, de transmitir un montón de emocións e un montón, digamos, de información sobre o que está a pasar sobre a súa cabeza, moitas veces sin falar. E, bueno, eu creo que é unha película que probablemente acabe ganando o Goya a mellor película, é a gran favorita, e probablemente acabe saindo da gala con unha boa chea de estatuillas, non? A verdade que hai que recoñecer que Sor Goyen tamén é un director que pouco a pouco vai enfiando cada vez mellor as súas películas. El Reino xa foi unha película que, digamos, triunfou e nos sorprendeu un pouco a todos, non? Que gustou moito, e ora neste caso, pois, bueno, se acaba de convertir con As Bestas, né, digamos, no gran éxito de taquilla desta ano do cine español. E hoxe, día 11 de xaneiro, é o Día do Usuario das Bibliotecas Galegas. Nesta data, recoñécese e agradécese á xente o seu constante apoio e utilización dos centros bibliotecarios galegos. É unha oportunidade para promover e fomentar o uso dos seus valiosos recursos. O 11 de xaneiro de 2011 tivo lugar a inauguración da Biblioteca de Galicia, converténdose no primeiro edificio en abrir as súas portas na Cidade da Cultura. Esa xornada foi cualificada de histórica, xa que comezou unha nova esperanzadora fase ca inauguración do complexo cultural que albergaría o coñecemento e a creatividade galega. Engloba e recolle todos os fondos, tanto patrimoniais como os fondos actuais. Calquera persona que queira acceder aos fondos da biblioteca pode facelo. Ten unha sala de consulta na que calquera usuario pode acceder directamente aos fondos que están ali expostos, e ten tamén 5 depósitos. Son bibliotecas moi importantes e que proceden de doazóns, de legados, de comodatos, de depósitos que nos fixeron institucións moi variadas de Galicia e máis persoas importantes. Hai unha colección moi importante hemerográfica, hai unha colección de prensa galega tamén moi relevante, a maior parte da prensa galega está aí, histórica e máis actual. En canto á previsión meteorolóxica, para mañá xoves teremos ceos nubrados, aínda que a choiva pode que non veña mañá. No Carballiño teremos temperaturas algo máis frías, 1 grao de mínima e 11 de máxima. Mesma situación na capital do Ribeiro, na que non esperamos choivas, 3 graos de mínima e 12 de máxima. E isto foi todo por hoxe. Recordamos que poden seguir informados a través da nosa páxina web www.badalnovas.com ou, se o prefiren, a través da nosa páxina de Facebook. Recordamos que a farmacia de Garda para esta noite será de José Carlos Díez, na Rúa Otero Pedrallo, número 17. Nos volvemos de novo mañá con máis información. Pasen moi boa noite. A segunda ruta das tapas deste mes estará dedicada aos países do mundo en 13 locais hostaleiros. A Xunta recoñece o traballo das agrupacións de voluntarios de Protección Civil de Ourense.
O Arenteiro Fotográfico de Opotiños remata e con él marchan as exposicións de fotógrafos colaboradores, como a da Casa do Concello. O Cineclub comeza o ano proxectando unha das películas favoritas para os premios Goya, o filme galego As Bestas.